Sí. Aquesta columna que t'entra. 2 minutos. Pois cubrídelo e deixándolo no rexistro, vale? O papelín. Se non é a mesma conta, ten que dar un certificado de conta bancaria. ¿Cómo? ¿Tenemos que aportar un certificado de cuenta bancaria? Sí, eso de titularidade. Ese de formillo que che dan no banco. Sí. Vale. Este proxecto, non? Está que tiña aquí. ¿La cuenta la tenéis o os la ponéis? No, o sea, a mesma xa está. É a mesma. Sí, a mesma. Se la dejamos en registro, ¿no? Sí, pero sí que xa meto mañá Sí. pola mañá. E así queredes deixalo xa o deixo mañá no registro pola mañá. Sí, yo tengo prácticamente listo. Así que... Vente a traballar, non? Dijo 2 minutos.
Pero ellos me dijeron que papel solo ponen el resultado de la votación. Bueno, pero no es lo mismo. No, ya contarlo todo. No sé lo que es. No chiste. Bueno, boas tardes, vamos a dar inicio entonces sendo pois as 14:35 horas do 11 de setembro o pleno extraordinario urxente vai que ratificar, excusar a presencia de Quintela que non pudo vir e ratificar en primeiro lugar a urxencia da convocatoria, a urxencia vendada porque, bueno, o próximo día 13 ás 15 horas finaliza o prazo de presentación do segunda fase do POS adicional 1-2019. Algo que comentar sobre a urxencia? Pasamos a votar a urxencia. Aprobada, entonces, a urxencia por unanimidade. O punto de orden do día é a aprobación da solicitude de participación na segunda fase do Programa Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Adicional 1/2019 da Diputación Provincial da Coruña. Lego a proposta que creo que non vos foi na documentación porque non houve... Sí, porque o modelo é un modelo de estatuto da Diputación Provincial e, por tanto, é un modelo de certificación do acordo, pero non hai un modelo de proposta de acordo, entonces como aquí é un pleno urxente, pues entonces decidimos que era mellor que se lera a certificación que se propone por parte da Diputación e que dan a aprobación aos concelleiros. Bueno, na documentación íbamos ao proxecto e a serie unha serie de anexos que son os que hai que cumplimentar, vale? Según a instrucción que ven da Diputación e un dos anexos pois a certificación do acordo plenario. Participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan a súa totalidade, solicitando a aplicación do resto da maior achega provincial asignada non utilizada na primeira fase aos investimentos financeiramente sostibles que se indican a continuación e aprobar os correspondentes proxectos de obras ou pregos de subministracións e mellora das infraestructuras hidráulicas no campo de San Ramón, Muros. O financiamento da obra ten un importe total de 219.930,35 euros, dos cales a Diputación aporta 219.789,38 e o Concello 140,97. Declaramos que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado ás concesións e autorizacións que sexan legalmente necesarias. Que temos crédito de ser o caso, que se compromete a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal, que neste caso pois, é mínima, como podedes ver, solicitar á Deputación a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e autorizar a Diputación a obter as certificacións pertinentes da Axencia Estatal de Administración Tributaria, da Tesorería da Seguridade Social, na que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social e facultar a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo correspondente expediente. Na xunta de portavoces que tuvemos xa podestes ver un avance do que é o proxecto. Houbo unha pequena modificación porque se salía bastante do presuposto que tiñamos e houve unha pequena modificación dunha zona arriba, no lugar de arriba de todo. E, bueno, se tendes algunha intervención, Grupo Socialista. Bueno, nos primeiro felicitar a Diputación da Coruña e ao noso presidente Valentín González Formoso e os compañeros do PSOE por esta nova achega ao Concello de Muros, todo canto veña, como sabemos, fai nos falta. E nós na Xunta de Portavoces apuntamos que íbamos a pedir, e xo pedimos ali, non sei se se fixo na modificación ou non, porque non vimos a modificación,
pero que se recolleran todas as casas. E parece ser que ao final do trayecto, ao lado do Cristo de Pedra, que queda no cruce de Badernado e Valdexería, hai unha casa que non se recolle, entón queríamos pedir explícitamente e facer constar en acta que se recolla esa casa. E se se pode facer esa pequena modificación, que queremos que non supón cantidad importante ninguna, porque creo que son 20 metros ou pouco máis, desde a casa hasta o entronque, pouquinho máis pois nós queríamos que se fixera, que se conectara esa casa tamén. Algunha outra intervención? Nos, pola nosa banda, bueno, decir que nos parece ben que se falte algunha casa que se conecte, quedando así moi cerquiña, supoñendo pouco gasto e pouco problema para o Concello. É unha pena que unha vez que se atúe ali que quede algunha casa sin conectar, e polo demais, non máis. Venega? Bueno, coincidimos tamén nese tema, como xa se dixo na Xunta de Portavoces. Polo demais, parécenos que o proxecto sí que está ben feito, pero igual que xa dixemos cando se aprobou no pleno de decembro este proxecto, creemos que este Concello ten unha débeda moi grande con unha das parroquias que outra vez volveu deixar de costas. Non nos imos opoñer ao que se está votando, porque entendemos que se vota a participar no proxecto, na chega da Deputación, e non nos imos opoñer a iso, nin moito menos, pero queremos incidir outra vez que hai unha parroquia como é a Velleira que está sin saneamento e necesítase urxentemente comezar con ela. Díxose naquel pleno, de feito, unha das intervencións daquel pleno foi precisamente a da señora Monteagudo, ahora alcaldesa, que pedía que se fixese a recollida de pluviais, e outra vez volve a quedar fora de todo a parroquia da Velleira. Creemos que é algo máis importante que para fastidiar as playas de marisqueo que teñen e todo o demais. Creemos que hai que mirar dunha vez para Velleira. Moi ben, moitas gracias. Pois eu creo que si técnicamente posible enganchar esa vivenda non vai a haber ningún problema en facelo. Como digo, xa houve que facer algún recorte na parte de arriba porque o orzamento non era suficiente para chegar a todo, pero bueno, entendo que o valoramos e se técnicamente non hai problema para facelo, pois nós, por suposto, encantados de poder facelo. Entonces pasamos Aprobámoslo con esa corrección. Si técnicamente se pode, facemos un aprobamos. Ahora se aprueba participar no plan, na participación que ten o Concello, e despois posteriormente se necesita modificar o proxecto por alguna razón ou porque é unha situación que se teña que facer no proxecto, pois se fará a modificación. A ver, perdona. O que estamos aprobando aquí é participar no plan da Diputación e incluir unha obra en ese plan da Diputación. Non é solamente participar no plan, é incluir unha obra con ese proxecto. E, ademais, facer unha adenda dicindo que ese proxecto complementarase ca inclusión desa vivenda que queda fora. Pero tamén, a ver, se hai unha modificación do proxecto que sea mínima, que non supere... Non é sustancial. Claro, que se pode aprobar, non é sustancial. Claro, se pode aprobar. Entón, queremos que se aprobe así. Vale, por iso entendo que o que estamos acordando é que se técnicamente e económicamente é posible facela, será unha modificación non sustancial do proxecto que se poderá tramitar sin máis. Nós queremos que se faga constar. Sí, pero que conste. O modelo que temos para participar está previsto na solicitud da Diputación como o modelo que acaba de ler a alcaldesa. Ese é o modelo que hai que mandar a Diputación. Despois, eu creo que non haberá ningún problema, porque sustancialmente creo que non teño ningún tipo de problemática que se inclúa eso, pero claro, dentro do procedimento, é dicir, ahora mesmo, se incluímos eso, estamos fora do que é a solicitud de participación. Vale, eu non digo que se modifique o modelo da Diputación. Eu digo que aparte o acordo plenario que incluya que se recollerá esa casa tamén. O sea, que se aprobe eso e aparte o acordo plenario, que no acordo plenario podemos poñer o que queiramos, pois que se poña eso. Que se poñera así en esos términos. Sí. Nos temos de que se é posible de maneira técnica, xurídica e económica se poderá facer esa modificación.
que desde o Partido Socialista Piden eso pedimos que nos o acordo é que o acordo que vamos a votar que Bueno, entonces pasamos a votar a proposta ca adenda que propón o Grupo Socialista, que tamén creo que non é apoiada por todos, que non temos ningún problema, se pudera facer, pues, se inclúe tamén a esa vivenda. Votos a favor? Moi ben, pois damos por rematado o pleno. Moitas gracias pola vosa asistencia, que agora pois un pouco intempestiva, pero era para tratar de axustarnos os horarios que todos puderamos estar. Boas tardes.